centros turísticos que teñen algún reclamo especial como estes rexistran datos de ocupación considerablemente altos. O perfil do visitante, familiar. Abriuse a porta da furgoneta na que viaxaban e ela saiu despedida do vehículo co tráxico resultado da súa morte. Foi necesaria a cooperación internacional de diferentes organismos antidroga, como por exemplo os informadores da DEA estadounidense para levar a cabo esta operación. Censaron máis de 1.200 exemplares para poñer en valor o que é o produto estrela da capital chairega. A feira abrirá as súas portas ao público a partir das 10 da mañá. Xa sería alertada a Policía Local de Marín o seu paso por esta localidade precisamente porque a súa conducción temeraria estaba poñendo en risco a outros conductores. É necesario probalo para facerse unha idea, porque preparalo na casa ten os seus trucos. A partir das 12:30 os food trucks repartirán degustacións de balde para todos aqueles que se acheguen por aquí. A enorme corpulencia iría portando unha barra de ferro e cunha actitude extremadamente violenta e agresiva. Xestionaba esa explotación gandeira lindeira, a casa na que vivía cos seus pais, coa súa muller e cos seus fillos que teñen en torno aos 20 anos de idade. Pouco despois tivo que ser levado de urxencia por unha crise de ansiedade no Hospital Universitario Lucus Augusti. Ali pasaría a noite, hoxe pola tarde foi dado de alta e xa está de novo nas dependencias do cuartel. Porque esta é unha festividade declarada de interese turístico nacional xa desde 2009. Non é imprescindible vir disfrazado de cigarrón para participar dese impresionante desfile no que puidemos ver moitísima diversidade de disfraces. Un tornado que se formou no mar e a súa chegada á terra provocou importantes destrozos. Fixo que voara unha parte importante dos tellados de varias casas e incluso derrubou un muro formado por pedras de máis de 200 kilos.